miña tía cando vera con ollo con Lidia. Pero Lidia. espera, rapaz. De verdade, Roberto, que estás a facer aquí? Lidia, precisaba verte. Esta parece ser a mellor forma de facelo. Ai, xusto día que non teño tempo. Imos co taller e chegamos moi tarde xa. Lidia, queda aquí, que vou indo eu, digo que encontrases cun familiar ou con quen seja que te retrasas un Non, pouco. verdade, non vemos xuntas. Lidia, ben sabes que precisaba verte a falar contigo. E ti ben sabes que meus pais me mandaron pa aquí pa Coruña pa aprender costura, pa ser pantaloneira. E non pa andar pendiente de mozos como a él. Mira, si queres, podes me acompañar pa casa cando saia a tardiña do taller. Pois tamén, que eu podo volver soa, que ti non és aquí, pero eu sí, claro. Que eu esa hora non vou poder. Elo, Saio a tardiña nunha tarrafa e non vou ata mañán, ou a mencer ou así. que? Unha garrafa, se está falando chicos. Unha tarrafa é un barco. Un barco nai movido con caldeira de vapor a carbón que leva dúas barcas auxiliares. O barco, a tarrafa, leva o aparello e ademais leva dúas lanchas a remate. Ai, vale, entón foi como as traíñas. Non me fijo. Ah, Unha traíña vai a vela e rema. A tarrafa permite ter a mesma cantidade de peixe que a traíña, pero coa metade de homes ou menos, e non precisa remar. espera. A ver, Roberto, ti fai nada dixeche que ibas a ir a tardiña na garrafa esa. Sí. Eu estou chusca perdida. E de noite non vexo nin peixe, nin nada que se lle pareza. Alguén me quere dicir que fai isto indo pescar de noite? Coñécese que ti ves do interior, muller. Na Coruña, os homes do mar pouco se ven. Saen pola noite cando o mar os chama. E de día, como lles cadre. Ademais, iremos ir a Ardora. E para ir a Ardora fai falla día como hoxe, non que non haxa lúa. Imos ali, polos caladoiros. Non moi longe de Torre de Hércules. Imos a Grande, a Galera... Vale, Berta, perdí. Que é eso de ir a Ardora que está dicindo este? Ir a Ardora consiste en localizar os bancos de sardiñas na escuridade, cando non hai lúa. Búscase onde arde o mar, onde brillan e branquean e saltan os peixes. Mira, se hai lúa, non saímos. Se xa ten saído e estamos no mar, temos que regresar. E se volve a esconder, saímos de novo. E así continuamente. Largamos o aparello e ata amencer. E entón, é cando nos temos que fixar ali onde se ve movimento, brillan, saltan, móvilse as troitas, quero decir, as sardiñas, que están preto da zona do mar. E entón, ali pola hora do solpor, o nacer, é a mellor hora para pescalas, porque está máis preto da superficie, a toda. Vale, alguén máis percebeu demasiada información nunha soa oración ou só de uso? Non o tes nada doado, fillo. Pero mira, ti moito me queres ver como me din por aí. Si queres, o mércores, podemos ir a dar un paseo aló na Rúa Real. Ou podemos ir ao cinema. Que me dixeron as veciñas da miña tía que no Rese no Finisterre os rapaces pasando sin problemas. Ao cine tamén eu vou, que seguro que un dos teus compañeros me pasa. Pois a mí name que non me poder ir. Elo, mira pa aí. E de vergonse como xan comigo. Sabía que ibas a decir eso, que non é iso, muller, que non é iso. Elo que é? Ben sabes que a xente do mar, cando irá por aí, é revirada como ela soa. Sí. Queren xente con xente. Roberto, a decisión é túa só. Berta, ímonos que vamos tarde xa. Queda un pouco, Lidia, que vou indo Non, ó, pasa pa aí. Escoita, Lidia, ti ben sabes estes barcos que van cara a Gran Sol, verdad? Sí. Ben, pois... quedou unha vacante nun deles e ofreceronme embarcar. Sí. Que pasa? Que ia de cho, sae pasado mañá e que non volva ata dentro de 20 días. Por partes, Roberto, por partes. Que eso de ir de cho? Ir de cho consiste en ir de axudante de cociña. Vas comenzando a entender, a enterar todas as cousiñas, ben sabes, sabes como para aprender. A fin de contas 20 días non é pa tanto, non? Claro. Pero claro, que se di dos mariñeiros, que o mar tira. E que naceron pa eso. E que despois non lle sae da cabeza o ir ao mar. Eu marcho. Pero Lidia... Roberto Morro Conto, xa está ben. De verdad, non vou estar sempre encerrada na casa agardando por ti. Que veña, que digamos, non son os seus. Marcho. Pero Lidia... Lidia...